O feminismo é unha tal collontai. Cada 8 de marzo lembramos o asasinato de 146 traballadoras nunha fábrica téxtil en Estados Unidos. Tamén se nos di que foi a Conferencia Internacional de Mulleres Socialistas quen estabeleceu esta data como Día Internacional da Muller Traballadora. Alexandra Kollontai foi unha desas mulleres que instalou o 8 de marzo como día reivindicativo oficial na Unión Soviética. Quizáis tamén a coñezades por ser a primeira muller da historia en ocupar un posto de ministra no goberno dun estado. Pero para datos bibliográficos xa tedes a Wikipedia. Hoxe quero falar aquí de por que Kollontai, unha das figuras máis importantes na loita dos dereitos da muller, non era feminista e ademais non lle ia gustar nada que a chamasen así. Para iso seguiremos varios dos seus textos, entre eles os fundamentos sociais da cuestión feminina. Unha muller pode ter igualdade de dereitos e ser verdadeiramente libre só nun mundo de traballo socializado. É imposíbel achegarse a unha igualdade real entre xéneros no capitalismo. Pero, por qué? Un punto básico á hora de desmontar o feminismo é termos en conta que a raíz mesma do patriarcado e do sistema sexo-xénero non é nin biolóxica, como defende o feminismo radical, nin cultural, senón puramente económica. Tras a subordinación da muller, escóndense factores económicos específicos, non tanto que as características naturais foron un factor secundario neste proceso. Sempre estudamos que antes do Neolítico as mulleres quedaban nas covas, cuidando os nenos, recollendo froitos silvestres, etc., mentres os homes eran cazadores. Mais este conto que nos contaron foi escrito por homes brancos, e calquera evidencia que fora contra os seus principios ia ser descartada. Así, achadeos actuais desminten a existencia de dita división sexual do traballo no Neolítico e esa idea de dominación biolóxica permanente do home. Engels dixo na súa obra A orixe da familia, a propiedade privada e o Estado que o patriarcado era consecuencia da propiedade privada. Aínda que con matices, o certo é que o patriarcado é un construto histórico que precisou de varios milenios para se consolidar, e a súa orixe, que nunca é anterior ao Neolítico, está nas dinámicas xeradas pola economía de produción. Foron unhas élites económicas, debido á base económica, as que reclamaron crecente man de obra, homes, e foron relegando as mulleres ao ámbito doméstico, coidando da poboación e enxendrando fillos. Obviamente, esta división non foi aleatoria, senón que ten que ver coa capacidade reproductiva da muller e que o home sexa físicamente máis forte en termos absolutos. Mais as condicións biolóxicas de cada sexo-xénero foron un factor secundario e a causa principal vai ser o sistema económico, que é o que vai configurar esta división de clase e de sexo-xénero. Por tanto, só a desaparición completa destes factores, só a evolución daquelas forzas que en algún momento do pasado deron lugar á subordinación da muller serán capaces de influir e de facer que cambie a posición social que ocupa actualmente de forma fundamental a muller. En conclusión, a aparición do patriarcado está ligada á aparición da propiedade privada. Para que desapareza o patriarcado, debe desaparecer tamén a propiedade privada que o sustenta. Pero, entón, estásme a dicir que o feminismo non vale para nada? A ver, non. Non só temos que agradecer os avances que o feminismo conseguiu, senón que segue a haber unha marxe de mellora na vida da muller dentro do marco do sistema actual. Non nos imos quedar de brazos cruzados ata que non chegue a revolución socialista. Marxistas e feministas teñen obxectivos distintos, mais ambas deben traballar en reformas que melloren a situación de desigualdade entre xéneros e satisfagan os intereses máis urxentes das mulleres proletarias. Entón, aínda que o feminismo non sexa a postura a que máis nos adherimos ou a que máis concorde cos nosos obxectivos, podemos defender moitas das súas loitas, sempre tendo en conta a crítica que lle facemos. Mentres que para as feministas a consecución da igualdade de dereitos cos homes no marco do mundo capitalista actual representa un fin o suficientemente concreto en si mesmo, a igualdade de dereitos no momento actual para as mulleres proletarias
é só un medio para avanzar na loita contra a escravitude económica da clase traballadora. O problema do feminismo non é só que non se poida conseguir unha igualdade entre xéneros no capitalismo, aínda que esta se obtivese, para as mulleres proletarias a igualdade de dereitos cos homes proletarios non as libraría da opresión de clase. É certo que en determinadas circunstancias as tarefas a curto prazo das mulleres de todas as clases sociais coinciden, pero os obxectivos finais dos dous bandos que a longo prazo definen a dirección do movemento e as estratexias a seguir difiren moito. Para as mulleres burguesas, a igualdade de xéneros no capitalismo abriría as portas a dereitos e privilexios novos e sen precedentes, que ata o de agora foron só gozados polos homes de clase burguesa. Por resumir isto un pouco, Kollontai pregúntase cal é o obxectivo das feministas burguesas e contesta: conseguir as mesmas vantaxes, o mesmo poder, os mesmos dereitos na sociedade capitalista que posúen agora os seus maridos, pais e irmáns. E cal é o obxectivo das obreiras socialistas? Abolir todo tipo de privilexios que deriven do nacemento ou da riqueza. Mais isto non acaba aquí. As mulleres da burguesía non participan na produción social. Non son máis que co-consumidoras da plusvalía que os seus homes extraen do proletariado. E os consumidores son a miúdo moito máis cruéis que os axentes directos de dominación e explotación da clase, porque teñen que defender o seu dereito a unha vida parasitaria. As mulleres das clases propietarias defenderán sempre fanaticamente a explotación e escravitude do pobo traballador, grazas ao que reciben indirectamente os medios para a súa existencia socialmente inútil. Cada nova concesión que consiga a muller burguesa no capitalismo sería outra arma coa que explotar a súa irmá menor e continuaría aumentando a división entre as mulleres dos dous campos sociais opostos. Ademais de diferir co feminismo en obxectivos e análise, Kollontai di que non existe unha cuestión feminina que poida presentarse como separada da cuestión social, da posición socioeconómica e clase social, ou doutros eixes de opresión, xénero, sexualidade, racialización, capacidade, etc. Fálase moito ultimamente de interseccionalidade, que consiste en ter en conta todas as dinámicas opresivas, aínda que moitas veces se presentan como unha suma de opresipuntos, en lugar de aplicar unha visión dialéctica. E basicamente é algo que leva facendo o marxismo moito máis tempo. E rematamos o vídeo con outro dos erros do feminismo: pensar que os homes, como individuos particulares, oprimen as mulleres, que efectivamente son un colectivo especificamente oprimido. A opresión é política e non individual. As mulleres estamos oprimidas polas relacións sociais e históricamente construídas para satisfacer as necesidades dos modos de produción e constituídas en institucións e formas sistémicas. Os homes, polo feito de ser homes, non son opresores. Poden ser misóxinos, como tamén o pode ser unha muller. Os homes están subxugados ás mesmas relacións e individualmente son tan responsables da opresión das mulleres como é calquera muller. E isto é todo por hoxe. Agardo que vos gustase.